Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Unha das cuestións que abordamos e foi aprobada é unha medida moi importante para seguir avanzando nun obxectivo que é prioritario para este Goberno provincial, que é promover o desenvolvemento sostible e equilibrado desta provincia, tanto a nivel social como económico, como para poder crear emprego á vez que se fixa a poboación. Para avanzar neste obxectivo, que, como digo, é prioritario neste Goberno provincial, aprobamos concorrer a unha liña de axudas que ven de convocar o Goberno do Estado, na cal solicitamos 300.000 euros que proceden de fondos europeos de recuperación Next Generation para poder elaborar así un plan de acción que recolla as medidas necesarias para implantar obxectivos da axenda urbana na nosa provincia, na provincia de Lugo. Como vostedes saberán, a Axenda Urbana Española é un instrumento de traballo que foi aprobado polo Goberno do Estado precisamente para impulsar a sostibilidade económica, social e medioambiental tanto dos povos como das cidades, a través da ordenación do territorio, da loita contra o cambio climático e tamén en favor da economía circular, a mobilidade sostible, a cohesión social ou a innovación digital. Por eso, concorrendo a esta convocatoria dos fondos europeos Next Generation para poder elaborar ese plan de accións, buscamos liderar a implantación na provincia de Lugo destas directrices da Axenda Urbana e facelo a través de toda unha estrategia que pretendemos desenvolver en cooperación cos concellos e que inclúe, primeiro, este diagnóstico da situación actual e logo o deseño das actuacións concretas que se incluirán de poder leválo a cabo neste plan. Como xa se dixo en moitas ocasións, e nós así o facemos, as administracións locais, tanto as deputacións como os concellos, entendemos que somos unha peza fundamental para que estes fondos europeos, como poden ser os Next Generation, cheguen realmente á sociedade, para que respondan ás necesidades reais da cidadanía e tamén do tecido productivo e para que teñan unha verdadeira capacidade transformadora tal e como é o seu obxectivo. Na administración local, na Diputación, máis aínda se cabe nos concellos, pois somos a administración máis próxima aos veciños e ás veciñas, polo que podemos dicir que somos a administración que mellor coñece e sabe cales son as súas necesidades e a realidade do día a día. Polo tanto, estamos convencidos de que podemos utilizar con gran eficacia eses fondos europeos. No caso da provincia de Lugo, pois podemos decir que o papel da Deputación na captación e na xestión dos recursos que chegarán de Europa é aínda máis necesario, tendo en conta que a gran maioría dos concellos desta provincia teñen menos de 5.000 habitantes, moitos deles menos de 2.000 habitantes, polo que carecen dos recursos técnicos necesarios, tamén económicos e humanos, que son indispensables para poder afrontar este reto e presentar incluso os proxectos. Por iso, ademais das axudas para o desenvolvemento da Axenda Urbana que acabamos de solicitar hoxe, vamos a seguir concurrindo a fondos europeos que nos axuden a aproveitar en cooperación, en colaboración cos concellos da provincia, todas as potencialidades que temos como territorio. Por eso nos parece que para poder acadar ese obxectivo é imprescindible intentar acadar a financiación suficiente para elaborar este plan de acción que recolla as medidas necesarias para poder poñer en funcionamento obxectivos da Axenda Urbana na nosa provincia. Por outra banda, en outro orde de cousas, aprobamos a licitación de un contrato para comprar 2 máquinas compactadoras que se utilizarán no Parque Móvil da Deputación Provincial de Lugo, arranxando estradas provinciais nesta provincia, por un importe de case 90.000 euros, 89.540 euros, a vez que se produce tamén a retirada de outras 2 máquinas que están usadas, polas que o adxudicatario deberá ofertar un precio mínimo de 1.200 euros para poder retiralas. Coa adquisición desta maquinaria, pois vamos a ter capacidade para dar un mellor servicio nas obras das estradas, xa que nos van a servir para acelerar o proceso de compactación da terra gracias a diferentes rodillos e mecanismos que inclúen. Polo tanto, creemos que nos van a poder
ser útiles para facer con máis axilidade o traballo, pero tamén, ademais, con maior calidade. Tamén, na Xunta de Goberno que vimos de celebrar, aprobamos a licitación do contrato para o suministro de gasóleo B para as máquinas da Granxa Galloso Castro, neste caso por un importe de 18.145 euros, coa duración do contrato de 1 ano, eso sí, coa posibilidade de poder prorrogalo ata un máximo de 3 anos máis. Este é un paso que damos dende a Deputación para conseguir que todos os servicios que se prestan na Granxa Galloso Castro estén baixo contratos. A día de hoxe, prácticamente, se atenden todas as necesidades e gastos fixos baixo a modalidade do contrato público, xa o que evidencia un avance importante en transparencia e en eficiencia dos recursos públicos que xestionamos dende a Deputación, salentando, ademais, o esforzo que fan os empregados públicos para poder acadar este obxectivo que se marca aos comenzos deste mandato. Tamén en materia de contratación, aprobamos hoxe licitar o servicio de mantemento e a conservación de varios edificios da Deputación de Lugo por un importe de 266.281 euros, e por 2 anos, podendo obter unha prórroga por un período de 2 anos máis, co cual serían 4 en total. O contrato, neste caso, inclúe os museos provinciais, o Pazo dos Deportes, a Escola de Piragüismo, o pabillón número 4 e a Capela de Santa María. E outro dos asuntos importantes que sacamos tamén adiante nesta Xunta de Goberno é a aprobación dun convenio de colaboración con un Concello da provincia de Lugo, neste caso co da Pastoriza, a través do cal vamos a chegar 35.000 euros para a creación dun parque infantil na praza de Bretoña, unha dotación que mellora os servizos públicos e a oferta de lecer dos nenos e nenas e das familias, por suposto, desta localidade chairegas. Trátase dunha actuación demandada pola veciñanza, necesaria tamén para que os cativos do rural teñan espazos de ocio e as familias poidan disfrutar de leválos a eles con total garantía e seguridade. E isto é o que deu de sí a Xunta de Goberno de hoxe, quedo a vosa disposición. Se queredes facer algunha pregunta. Moi ben, pois igualmente. Sí, toca santo, toca santos. No, lo saco. Sí, xa sabes. Es que un día lo saqué y después te despediste.